Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Quero empezar por lamentar a falta de compromiso do Partido Popular coa igualdade e coa loita contra a violencia de xénero, que ten moito que ver con este tema do desemprego de maiores de 45 anos. E o digo porque onte pedín na miña moción que se votara o punto 5 por separado. E non o pedín por capricho, pedín porque o número 5 recollía, instaba a Xunta a que chamara a patronal e sindicatos a recoller na negociación colectiva as recomendacións recollidas na guía de boas prácticas en materia de igualdade para a negociación colectiva, é dicir, un documento que debería levarse aplicando moitos anos precisamente para acabar coa discriminación dentro da discriminación de xénero dentro do mundo laboral. Pero tamén se pedía que dentro desas medidas que recollen esta guía de boas prácticas se pusiéranse a traballar nas medidas relativas á prevención e loita contra a violencia de xénero no mundo laboral, o acoso laboral e para acadar a igualdade salarial e de oportunidades entre homes e mulleres. Vostedes, homes e mulleres do Partido Popular, votaron en contra de acordar na negociación colectiva medidas contra a violencia. E estou leendo xustamente o punto da moción que se votou por separado, vostedes votaron en contra de poñer a guía de boas prácticas en contra da violencia de xénero, do acoso laboral e pola igualdade salarial e de oportunidades entre homes e mulleres. E vostedes votaron en contra e hoxe veñen aquí con unha iniciativa que non di nada, formación. Vostedes sempre están o mismo. Unha reforma laboral que abocou a clase traballadora a miseria e que é súa, que lle deu todas as armas a patronal e deixou a clase traballadora sin dereitos. Sin dereito nin a negociación colectiva. Levamos 4 anos en este país coa negociación colectiva pechada. E iso foi gracias ás medidas que toma o Partido Popular. E estamos falando de parados e paradas de longa duración, de persoas con máis de 30 anos cotizados, máis de 30. Xente que empezou a traballar os 16, 17, 18 anos, que a súa empresa lle pechou cando tuve a miña 50, o fixeron un ERE, e que serán uns pensionistas pobres por non ter cotizados os últimos 15 anos. E a vostedes lles dá igual. Pero tamén esos parados de longa duración, que rondan os 30 anos, que teñen nenos e nenas, fillos e fillas menores, e que viven na miseria porque vostedes consinten que estean en esta situación, e porque vostedes o único que fan é alardear das contratacións precarias a tempo parcial e con salarios de miseria que ten este país, cando din que se está creando emprego. Son de verdade que deprimentes. Polo tanto, eu vou apoiar esta iniciativa, pero tamén presento unha emenda para que precisamente esas pensións non se miren tamén menguadas por culpa da súa política, porque a súa política non é para hoxe, vai ter repercusións nos próximos 30 anos destas persoas. E polo tanto, na miña emenda, o que pido é que se inste o Goberno Central a realizar as modificacións legislativas necesarias para garantir que as persoas paradas de longa duración que os anos de desemprego sin cotización a Seguridade Social computen como cotizados aos efectos de xubilación, enfermedade ou accidente invalidante, sendo a súa base de cotización a última cotizada. Porque tamén para que lle concedan unha invalidez en caso de enfermedade común ou accidente común, les van a pedir que teñan cotizados 180 días dentro dos últimos 5 anos e se non os teñen, non teñen dereito a esa pensión. Polo tanto, vostedes están tomando medidas de empobrecemento para moitos anos da clase traballadora. Esperando que se acepte a emenda e entendendo que o Partido Popular, dentro da súa política antisocial e machista, votará en contra desta iniciativa. Nada máis, moitas gracias. Grupo Parlamentario.